O recinto feiral de Muimenta abre as súas portas os vindeiros días 6, 7 e 8 de abril para celebrar unha nova edición da Moexmu. É a feira de canas non só do Concello, unha das feiras de canas multisectoriais da provincia de Lugo, é probablemente xa un referente, un dos grandes referentes deste tipo de certames feirais da nosa comunidade galega. Máis de 25.000 metros cadrados de espazo multisectorial para deixarse levar por concursos, poxas e unha cita a destacar, a exposición de gando, única na provincia de Lugo e única pola súa calidade, con premios a nivel nacional e internacional. Concurren, cando se celebra este concurso, pois as mellores reses, a mellor raza de gando frisón que se pode expoñer non en Galicia, senón en todo España. Mais de 3 décadas, concretamente 34 anos demostrando por que é a Feira Gandeira das Feiras do comezo da primavera. En esta ocasión quere volver a demostralo, reunir a miles de persoas e seguir mostrando as raíñas máis fermosas do noso campo. Para elo conta co apoio das institucións. Dende a Diputación, dende as institucións, pois, seguiremos facendo, seguiremos apoiando da maneira que sexa posible e vámonos a citar xa para o ano que ven, vamos a citar para o ano que ven para renovar ese compromiso que temos ano a ano. Un impulso económico para o noso Concello e para toda a comarca da Terra Chá. Ela, a Moexmu arranca as feiras chairegas desta primavera para dar paso a finais de mes a da maquinaria usada e artesanía e 1 de maio a tradicional festa da filloa de interese turístico.